Vale, premio. Gracias por asistir a este acto aquí. Primeiro dicir por que se fai este acto. Este é un simulacro de accidentes. Presentar unha campaña aproveitando estas datas de Navidad, de festejos, de euforia, todo eso, que son moi propicios para que se perda un pouco pois esa alerta que debemos ter todos os conductores e todos os usuarios de que vamos a poder estes días pois un volante e un vehículo para desplazarnos, sobre todo a veces en trayectos cortos que como digo, a veces pues, rebaixa o nivel de atención e se producen pois, accidentes graves, incluso mortales. E nos queremos hoxe con esta campaña Ti eliges, tú eliges, pois estamos escenificando aquí unha serie de vehículos para que se vexa en que tipo de elección podes ti facer para ter unha volta a casa, desde pois, o vehículo de atestados, o vehículo de unha ambulancia, o vehículo que temos aí ahora mismo de bombeiros e todos estes vehículos que ao final poden conlevar a que o vehículo máis grave é o vehículo da funeraria. Pero coges el coche, te pones el coche, la sensación queda, el agobio, que te un coche